Os mariscadores afectados polas riadas de auga recibirán axudas da Xunta. O Goberno galego tamén acordou traballar co sector para elaborar un plan de acción ante a desaparición do marisco. O pasado mércores, o sector pesqueiro galego, representado polo presidente da Federación Galega de Confrarías, José Antonio Pérez, entre outros, mantivo unha reunión co conselleiro do Mar, Alfonso Villares. Na xuntanza, os profesionais amosaron as súas preocupacións con respecto a toda a situación que están a vivir. Os pescadores apuntaron que foi unha reunión frutífera, xa que se chegaron a varios acordos, algúns moi relevantes para o sector. Pedíamos unha pequena axuda para a xente que quedou sin nada, que non pudo traballar agora esta temporada pola mortandá, polas riadas da agua dulce. Bueno, a verdad que vais a mirar ou a ver se hai presupuesto, que presupuesto hai, como podemos facer, como non se pode facer. Bueno, a verdad que a idea que ten a Consellería pois é iso, non? Vamos a tratar, vamos a ter unha próxima reunión, quedamos ou lunes ou un día destes para ir concretando as cousas. E si, tamén tratamos o tema de outra reivindicación que nos lle pedíamos, que era facer un plan de acción, non? Un plan de acción que é moi importantísimo, que xa habríamos que terlo feito xa se cadra antes, pero agora xa hai que facelo xa así ou si. Xa que este ano foi un nos que se rexistrou unha maior morte de marisco, o que provocou que moitos mariscadores non puideran desenvolver a súa actividade. Ademais de que os bancos marisqueiros están a ver reducido o volume de recurso en todas as rías galegas. Agora vamos a intentar facer un plan de acción para ir regenerando todo isto. Xa levamos tempo, bueno, nós a través da Federación Galega, xa levamos tempo en Redemar, que foi que montámoslo para iso, non? Que a través da Consellería, con científicos, con xente das universidades, biólogos, para ir todos unidos e intentar buscar unha solución ao problema, non? Estáse mirando, estáse grando, non sabemos que os científicos da Consellería e máis da universidade sí que se está mirando, pero isto hai que buscalo canto máis pronto posible e poñer todos os medios encima da mesa, tanto económicos como estudios para poder erradicar isto, ou polo menos intentar regenerar e facer un plan de acción en condicións. Esta perda de produtividade non só se está a dar no marisqueo, senón que os mexilloeiros tamén a están a sufrir. Son anos complicados, anos que sabemos que non hai un factor solo, hai varios factores, ou creemos que ten que haber varios factores para que o que está pasando, porque está pasando tanto no marisco, como está pasando na agricultura no mexillón, como está pasando no peixe, especies que estaban aquí antes agora non están outras aguas máis profundas, máis frías, bueno, uns cambios que estamos notando, que é un acumulo de cousas, ojalá superamos cal é a solución, pero bueno, temos que atajarlo e buscarlo como sea, non? A Consellería do Mar presentará na delegación do Goberno a petición de declaración de zona catastrófica nas rías pola mortaldade do marisco tras os temporais, para así poder contar con máis apoio económico para os profesionais afectados. Sabemos que todos temos dereito a un cese de actividade que sí que estamos cotexando e que sí podes entrar, non? O que pasa é que sabemos arrastrando de outros anos, hai moitísima xente que sí estuvo non cese de actividade por causa de fuerza maior, por outras circunstancias que hubo, e este ano non todo o mundo podría entrar non cese de actividade. Cando este ano terías que estar traballando en condicións, venxe outro problema, outra catástrofe como esta, como a que foi das riadas, entón ti non tens dereito a ese cese de actividade, quedarías fora das axudas. Por iso nós estamos buscando a fórmula que era dar como a zona catastrófica, porque é unha zona catastrófica en algúns sitios, que si aí sí que entrarían todos a poder ter unha subvención ou un cese de actividade. E apunta que o Goberno central ten que botar unha man nesta situación que afecta a miles de familias galegas. Bueno, eu penso que é o traballo deles intentar axudar ao cidadano, non? Como sea, polo menos buscar unha solución. E claro, por iso nos estábamos buscando xa para allá, unha forma inmediata que vamos a tratar co presidente da Xunta, que se tratamos xa co conselleiro do Mar, pois é buscar un paquete ou buscar unha solución dunhas axudas directas para aquela xente que xa non traballou nada, non? Hai outras cofradías que xa ainda foron traballando, collendo pouquiña cousa, para malamente, pero foron ganando algo para o día a día, non? Sen embargo, moitas das confrarías que sobreviven do marisqueo non rexistraron ingresos, polo que perigan numerosos postos de traballo. O sector, a través da Federación Nacional de Confrarías, pedirá unha reunión co ministro de Pesca, Luís Planas, para tratar esta cuestión urxente para os mariscadores galegos.